O alcalde grego anunciaba onte a construción de 27 vivendas de promoción directa do Concello que van a ser empregadas en réxime de alugueiro con control público. Dende logo, isto é unha emenda a totalidade do expresado polo goberno local nos últimos 8 anos nos que a Marea de Vigo, dende que está presente no Concello de Vigo, insistimos na necesidade de que o Concello asumira políticas de vivenda directa sin esperar a outras administracións que teñen competencia. O noso grupo municipal dixo que ben se podía chegar a acordos para Sareb o ben chegar a acordos con entidades bancarias para crear un parque municipal de vivenda, dixo que se podía crear unha empresa municipal de vivenda e a promoción e titularidade da vivenda fora do Concello de Vigo, como fan así moitos concellos, por exemplo, o Concello de Rivas, que promociona directamente como concello, ou que incluso podía facer políticas de adquisición de vivenda existente para a creación dese futuro parque. Se o Concello de Vigo que quere é volver a senda do que somos concellos progresistas e empezar a facer políticas de vivenda, o que debe de facer en primeiro lugar é desenvolver de xeito inmediato, nada máis aprobarse o futuro plan xeral, os tres ámbitos de vivenda que suman miles de vivendas de titularidade pública, vivendas que están consideradas de promoción pública, que van a ter precio tasado e que, polo tanto, para nós non deberían de acabar no mercado de venta por moi vivenda pública que sexa, caso que pasa en Navia. Tienen que ser parques públicos, controlados e, ademais, ofertados no réxime que mayoritariamente piden as máis de 6.000 persoas que están inscritas no registro de demandante de vivenda, que non é outro que o réxime de alugueiro ou, en todo caso, alugueiro con acción a compra. De verdade, o Concello quere ser promotor, de verdade, o Concello quere ser unha entidade que teña vivenda pública, vai a contar con todo o apoio da Marea de Vigo para facelo, pero, dende logo, que non se fagan a anuncios pírricos de 27 vivendas, cando, por exemplo, se mal venderon 40 vivendas públicas en Rosalía de Castro, que se obtiveron 5 millóns de euros e que finalmente se empregaron para tapar o buraco do Auditorio Mar de Vigo e non en políticas de vivenda. Por lo tanto, queremos políticas serias e queremos políticas, ademais, consensuadas no conxunto da sociedade de Vigo.